min emocioname que a xente aprecie tanto o pouco que, o algo que fixo un ou que estuvo metido. Realmente enternece, me emociona eso. Pero, bueno, dame tamén sentido á vida, o sea, que agradezo, non só me emociona, sino que agradezo o que aprecien a idea que tive, porque a veces un teme que os seus intentos caen no vacío, que non sean comprendidos. Bueno, faz unha opción, renuncias a unha vida cómoda, que ao millor, non sei como é esa vida cómoda, pero imaginemos esos individuos que din que a cultura non ten nada que ver ca praxe política, que a cultura é unha fonte de propia felicidade, de ganar dinheiro, pero renuncias a esa posibilidad e dedicaste a unha acción que consideras éticamente imposta a tua conciencia, e cando ves unha resposta, pois alégrate moitísimo, porque dis, non estuve tirando a semente nas pedras, sino que estuve metendo no rego. Eso é delicioso. O recoñecemento... Si, eso se... dixe moito por aí, que a infancia é a auténtica patria. Como sabedes os psicólogos, sabedes agora que parece que desde os 8 aos 12 anos é cando máis se asimila. O ser humano asimila máis. É como un pan que se está amasando. Entón, a infancia ten moitísima importancia. A que eu coñezo máis profundamente, na que me educo e na que vivo, é a experiencia que vos dixen antes, que ven desde Moisés, a través dos profetas, ata Xesús. E entón, históricamente, a persoa histórica que seduce, que me merece consideración, adhesión, é Jesús. Non porque desprecie outras experiencias religiosas, como a de Buda, etc. Non, senón porque é a máis nítida, é a máis fulgurante, é a máis satisfactoria, porque ten dous parámetros fundamentais. Un, porque aposta por a igualdade dos seres humanos, porque está en contra de todo o que sexa maltrato a un ser humano. Por lo tanto, recupera o estilo dun Deus creador e amor, non un Deus xuiz, sino un Deus creador e salvador. Claro, o gran problema de Galicia é ese, que a escola, a reforma eclesiástica, a reforma eclesiástica dos Reis Católicos e a administración que puxo aquí os Reis Católicos fixérono para domesticar o povo galego e aculturarlo á cultura española. Non, digamos eso, en forma explícita, pero en forma real. E iso é o gran problema noso. Problema sustancial. A escola, a administración e a iglesia tomaron como forma de dinamizar a este povo, transformalo culturalmente, sacando da súa base cultural e traspasando a uniforme do Reino de Castela. Entón, claro, isto inflixiu ao povo galego unha ferida moi grave. Pero... Eu considero absolutamente necesario para a riqueza
dun país, a súa riqueza persoal, para a súa dignidade como colectivo. Considero esencial que se coñeza a si mesmo. É o grito da ciencia humanística e da ilustración. Conócete a ti mesmo. O de Kant, atrévete a pensar. Entonces, un colectivo, un país, debe atreverse a tomar na súa man o seu destino. Logo debe coñecerse. Ese é un paso absolutamente necesario. É como... Unha terra, un pobo e unha fala. Un viñedo, un carballo, unha gaita. Son máis partidario dun análisis sociolóxico, é dicir, os colectivos humanos vanse organizando según avanza a humanidade, e cando chega un momento que se supera as formas de clans e as formas de tribus, aparecen uns colectivos máis amplios, e esos colectivos máis amplios organízanse de diferentes maneiras, como imperios, como repúblicas, como polis, etc. Pero neses organismos máis amplios é onde vai aparecer cando os ilustrados liberen a conciencia do cidadano de que a soberanía non ven de Deus a unha familia para dirigir un pobo, cando liberen desa idea, cando secularice a sociedade, pois entonces é cando esos colectivos poden optar a ser nacións, é dicir, a conseguir para si as soberanías. Entón, eu non vexo que o nacionalismo se inventa as nacións sin máis, senón que a transformación da sociedade humana e o xogo concreto dos ilustrados liberando, secularizando as sociedades, crean o cultivo para que podan aparecer esas reivindicacións en certos povos, en certos colectivos, que chamamos nacións. Sí, eu vivo a política, exito a política e amo a política e aprecio a política. Eu estou totalmente en contra dos que intentan desvalorizar a acción política. Creo que é unha equivocación. Hai que valorizarla. Ten un valor importantísimo. Si eu creo que é algo que nos ven de asimilar a corrente da Ilustración e a correntes posteriores a través de Marx e da historiografía actual, de que a ciencia non é para
un grupo de intelectuales. A ciencia é para transformar o mundo. Por lo tanto, hai que comunicarlo. Se non se comunica non sirve de nada. Non sirve de nada. Esencial, para min é esencial. Que a min non me interesaría absolutamente nada coñecer unha cantidad enorme de cousas e reservar máis aí como un valor. Non encontro valor. O valor é comunicalo para que produzan os efectos que constituyen os teus valores de vida.